Colombianas na Coruña historiadores e poetas, animais tristes e amantes guerreiras, docentes de secundaria gozando dun día poético, elegantes seculares, lectoras andinas, asociacionistas culturais, cansadas da espera, veciños da Agra d'Orzán, visitantes doutros recantos, amigas e amigos. Benvidos, benvidas a este quinto recital do décimo terceiro ano consecutivo de Poetas de Inversos. Unha lectura que xa está a reunir dúas voces femininas que alcanzaron a súa madurez e que, sen dúbida, van deixarnos conmovidas. Honestas, a vez refinadas e humanas, as poéticas desta coruñesa dunha das colombianas máis consagradas pulsan a emoción procurando a palabra axeitada. Ambas naceron a comezos dos anos 50 e as súas formacións orientaronse caras humanidades. Dedicaron a súa vida profesional á docencia, pero deron a compatibilizado coa literatura dende talantes sempre xenerosos, humanistas e solidarios reveláronse como poetas alá polos anos 80. Ambas son quen de cantar as amarguras con serenidade, cunha compaixón que nada ten que ver coa miseria e si sí, coa empatía. Pero comecemos pola que naceu nesta cidade nosa e que se licenciou en Historia Moderna e Contemporánea pola Universidade de Santiago de Compostela. Tras o paso formativo por Compostela, Tejelo ingresou no Corpo de Profesores de Ensino Medio para impartir lingua e literatura galegas. Como docente, ten participado en diversos proxectos de innovación educativa e integración con alumnado migrante. Mas as súas inquedanzas excedían esta faceta profesional de xeito que atraeron ao campo do asociacionismo cultural. Tamén dende a Coruña, ela exerceu, de feito, cargos de xerencia na emblemática e histórica Asociación Cultural O Facho desta Coruña, encargándose, eh, máis en concreto, da coordinación dos coñecidos certames de de poesía e relato. Paralelamente a isto, A súa inclinación polas letras xa levar a ir dando a coñecer, dende aqueles primeiros 80, textos literarios soltos en revistas como Dorna, máis tarde na Festa da Palabra Silenciada e en Clave Orión mesmo aparecer a recollida en antoloxías internacionais temperás de poesía de autoría feminina, caso da Anthology of Contemporary Galician Women Poets, que é do ano 1989, da nosa querida Kathleen March. Abondo máis tarde, en 2014, decídese a presentar poemas propios ao certame de poesía Manuel María en Euskadi e acaba por resultar galardoada. Só dous anos máis tarde acaba o premio Xoan Carballeira de Poesía, polo que virá a ser, cando xa se atopa na sexta década de idade, o seu oficialmente primeiro poemario publicado, A elegancia do século, un libro que ve a luz da man de Xerais en 2017 e se redita un ano máis tarde. Así se perfila a traxectoria dunha muller de pasos demorados e firmes que demostra que non hai patróns que imitar ou que nos amolden cando se trata de arte. Tras esa madurada saída á palestra pública, o ritmo acelerase en 2019 e publica As horas de Hanna. Por último, e como anterior baixo selo de Urutau, no pasado ano sae do prelo novembro, a súa última entrega ate a data. Ademais disto, Pura Tejelo é colaboradora no blog Os Chanzos. Foi en 2021, pasado ano, elixida como representante do Día da Poesía polo Patronato da Cultura Galega de Montevideo e os seus poemas soltos continúan a aparecer en medios como Olga, a revista de poética galega en Madrid, ou obras colectivas como Donas 24, que viu a luz en 2017, mentres que outros foron mesmo musicados. Comprometida próxima, compañeira, hoxe xoga na casa, así que xa só nos queda gozar do seu traballo. Quedades con pura tejelo. Mm moitas citas gracias a Yolanda Casaño É moi amable nas súas palabras e sempre xusta e sempre está moi acertada e precisa no seu, no seu, presentación. E é un luxo estar aquí con vos e un luxo estar con, con ela, e sobre todo tamén con Patricia Bonet, que nos acompaña, esta gran poeta hispano. hispano. E tamén gracias ao Concello por manter este escenario de lírica que ten proxección internacional e que nos deberíamos agradecer tamén esta, esta presencia. En principio, pues, vou facer un pequeno recorrido porque a miña obra é ainda pequena, da que está dispersa durante moitísimos anos, porque non é inicial de agora. Eh, en principio, quería facer unha lectura eh, de un, dun poema porque quería aproximarme a, a Bonet, eh, un, un, poema que fala sobre un, unión dos dos continentes de este, mas aquel, entón, apropiado empezará empezar a ler sobre él. O poema chamase Hilda. Viñera dun lugar de resonancias sermánicas. A súa independencia rincaba das estreitas cadeiras ata Górcia con movida e cálida estalando inesperado no pelo louro con reflexos de centeo e landras de pan antigo. Unha noite de San Suán danzou coa música dun violín áspero, un sopro primitivo e flambeante. A escueta camiseta vestía a penumbra dun flexo escénico posuída, volteou, deu saltos, o remate quedou tumbada e remol de brasa. O violín seguiu un tempo soando, intimidándome como o roce dos selitros dun grilo arrebatado. Ainda o sinto os días de frío que anuncian neve. Como se, como se si aixase do rin un xélido manto de aves emigrando en arpa e outro roce de patas de aramio mimásico máxico rabuñase o vento. Xuntas percorrimos anos su de contravento e bandeira, buscando un mundo sin cárceres, intermediarios e ataduras. Un día a Topeina, apoyada no portal, levemente alada, Ilda, Que fasco teu aparato de música <coughs> Gardeino. No fallo da miña casa late en remol entre outros seres, cunha cinta de Alan Stivell e música chilena. Bailando un soño de humidade e anarquía. Souben dela moitos anos despois. Marchara a México, buscando a lonxanía extrema das aves libres. Tiña no seu perfil de cóndor incisivo e de batalla, un festín de cándidos marmelos. E, a continuación vou ler este, algún poema da elegancia do século, que foi o que premiou Don Xón Carballeira. E, está um, baseado nun mundo urbano onde as persoas intentan sobrevivir, pero dunha maneira moi digna e moi esperanzada. Diversas persoas de clases distintas, de edades tamén diferentes, con problemáticas pois, complicadas, pero que sempre buscan a súa dignidade. O marco este que escollín urbano para este libro, vou comentar algún poema deles. Por exemplo, un deles sería eh, un pequeno para entrar en na historia deste deste de libro sería eh, As mozas lindas. Adeus, decían as mozas lindas desde as anelas. Regaban seráneos igual que se humedecen tumbas secas. E rían cores que xa non tiña tarde. Pasei por elas como un pasaro extraviado pero non tiñan nome. Só so eran dedos que a adeus e regresaban o seu labor esquecéndome. Eu tiraba lles tarxetas de amor como un nome e un número, mas nunca chamaron. Co tempo, dai conta de que era un cartel publicitario. E no seu corazón de papel non había lugar para esperanza. E, es un mundo este, pois, acolle no que vivimos, pois, por exemplo, frustracións adolescentes e un deles que vou leré, As follas do tileiro teñen forma de corazón. Esmaga entolecido a rensentes follas do gran tileiro. É novo vai magoándose con palabras duras. Chas todo incomoda. Non sabe por qué a Alameda naquela tarde de frescura parece insulsa. E nos chanzos solennes de mármore, cos cabelos ensarillados das deusas que o precederon, ofrecendo os peitos nus, plenos de branca e vaidade, non lle pertencen son árbores que marcan o seu andar confuso. Un grupo de cans ronda febril, unha sexualidade grupal ferinte os seus ollos. Un remuño circular inquedo, un rebumbio de cousas perdidas. Vira a cabeza caras camelias, que mostran en marzo flores refinadas. Pensa en quen se prenderá das súas mans. Quen verá cos ollos dos dous as deusas as tardes grises. Con quen irán os pensamentos dos seus dedos, con quen percorrerá o parque das estatuas. Os ricos tecidos das raíñas e condesas nos seus tronos de esplendor. Como será a súa calor? porque agora feren nos zapatos. Os pantalóns apertan, no caen, lle pingan, lle son demasiado curtos para a súa estatura. Vai solitario por ese sábado de luces que deixe atrás. Fose da batimento que lle produce a festa. Hai unha moza sentada que acompaña no mirador da marquesa. Mais a pérgola de glicinias que aínda non agromaron. Apenas son pelellos pendurados, volví a mirada. A rapariga permanece no seu banco ausente. As follas do dileiro, recollindose en sí mesma, encerran a forma dun corazón. Hai un poema breve, que comenta esteas familiares e de crecimento. Chámase A Casa dos pasaros. Viven nunha casa vigorosa que segue sendo un balanzo aberto desde a súa lomba. De ali marchan os pasaros tou peneando, tou na súa aventura e regresando plenos de valor. Segue aí a casa como un prego de papel que se abre a ambos lados da baranda con parterres de peonías. É un falso alelí, elegante na súa figura. Os paseados recollen ilusións polas fracas, ciudades en tropel polas rúas estreitas, coándose polos portalóns escuros, miran insolentes os peitos das rapazas sentíndose os donos do mundo. Son pasaros perturbados aprendendo a voar. Anai lé, mentras Anai lea, haberá luz na casa. O último dos poemas deste libro, para non estenderme caro demasiado, eh, chamase A Volta dos Bois. Faise de noite. A xeada cristaliza a auga que deixa a pegada do boi. O redor seu a terra é seca e dura. Até que a mañá romba baixo o novo ceo e a súa potencia roiba inflame os tellados e se descubra. Os grandes animais fuxiron da nosa vida e chegará o castigo milenario para que floten os povos e afloren a superficie e regresen os bois coas súas sentes desde as urbes do mundo al lombo dos cabalos. Nas portas de cerrollo os idas e a choiva e nas facendas os corvos fan alimento do abandono volvan os cabalos a ferir os camiños cegos, galoupen polas súas campiñas de lume, endereiten as paredes sitiadas. Ben, nun tono moi distinto, era, foi o segundo libro que afrontei, onde mm, quería facer unha crítica sobre o poder e a sumisión da mulleres. situei no contexto do pois, pues do Renascimento, porque me valía para eh, aproveitar ese, ese momento de, de exhibición de luxo e onde se escondía baixo esa apariencia e eh, as certas subisións e a, su, si a mesma explotación anterior. E esta portada era magnífica porque este colar de pérolas aguillotinaba e compraba o prezo desta muller. Entón, valíame para comentar sobre o poder. Un dos poemas, bueno, decir que está unha imitación das do Libro das Horas, dos códices miñados, tan fermosamente ilustrados, eh, hai un fío conductor que son as estacións do ano e unha muller medio que é Ana, ou Jana, un nome universal, que fai un fío conductor e unha miscelánea de, de consellos para medrar, para ser bo, para non ser cobarde, para os inimigos, unha cosa así parecida, un consello da vida. E o poema chamase A vida dos poderosos. A colleita da campa amparada nos cabazos, repousan a gadaña e as gabelas da ceifa, cribado o gran da barcia, o cultivador leva mendos na túnica, semella divino no seu hermetismo plantador. Tra lo fosio do pazo ameado, as damas, con alfaias enfiadas na cotardía, locen cofias con fitas e badanas. Porén elas están mortas e esvaicidas, teñen pegadas de vida na pel do seu bico distinguido. Implacable polo medio dos séculos, o colono chega ás lindas da finca señorial e prosegue tributario e sobrio polas estacións, sementando. No ágape dos poderosos, a festa continuaba enfebrecidos no seu engano. porque as cousas en directo teñen estas inconvenientes de ter que aparecer o poema bonitinho. Na vece si aquí. Si, sí? bueno, pues entón continuamos, non é problema porque aparecerá continuamente despois e continuamos este este poema, a ver se aparece aquí, Na vida dos poderosos. Deberon de ver un de fusir Bueno, pues entonces, después fago un reconto y busco o final. estaban ordenados. Eh? Pero sempre, sempre hai un trasno que non segon a pasada. Bueno, pois pues non importa, porque eh, continuo despois en canto, en canto encontre. Eh, continuamos co poema seguinte. Era o guerreiro ás portas do convento. Teño respirado o fume e o lido fatigoso da morte velado ante candeas acesas. A multitude, o medo de que finasen coa miña vida e dos meus, e non tivese o agasallo de vivir o presente. A asfixia que perdura no aire, a ferida nas costas mandando mensaxes funestas. Retumbaba o chan da terra, pedín auxilio desolado, e vendemos caro o valor dos asedios. O bafo das fogueiras cubríos os cadáveres a canseira naquela marcha de horas sin consolo. Camiñaban as xentes en sentido contrario buscando, buscando os campos queimados, fervían as medas en focos candentes a verticalidade da dolor, mas a verdadeira morte foi cando ela emprendeu o camiño do esquezo. Ben, cando apareza ese poema, acabaremos de lelo. E, o último poema que eu tiña aquí do libro de novembro era un libro que chamaba a paz e a placidez, era como un cuarto de inverno, onde novembro eh, non é somente o so único mes de, do ano, sino que novembro é tamén o comenzo da primavera. Sin novembro non habería un renacer e de novembro leemos este poema que se chama Novembro. Novembro cobre as paredes sufocadas empapelándose coas últimas follas que dixo o agosto. Reverdecen os troncos coas súas faíscas caídas descubertas no seu impudor. Apoyados na soleira notamos o frescordo empardecer condenadamente triste. Calea tú a mensaxe o tono antes de que veñan os meses dos anos e a negrura. Onde está a profunda verdade que agochas o froito acésor xía lenta recendo que dobora a túa envoltura interna. Gustaríame tocarte, levarte a boca, saber do teu sabor. Un camiño de froitos non probados que nacen ser odios no seu propio mundo imprevisible na decadencia que abrolla. Correrán en carreira espada os astros aplastándose contra o azul e baixarán sobre nós durísimos. Pero antes que a claridade nos desvele, que faremos cos cabelos avermellados, co presente de lume que eleva o teu nome no resplandor do serán. Rego de luces que rebelde se ofrece en lastiva mudanza. E, quería ler un que se chama a excavación. Y entón comenta así: “Sá te perdonaron nai, Xá te podes remexer tranquila. As últimas excavacións din que o Neandertal era un home que sabía diserir as penas na dureza do clima desprogramado da estepa esbaradía. Na sumación atoparon o dente dunha nena atado ao teu dedo. Nai, a que perdiches e debía de ser foi raíña. Agora xa podes diserir a pena no teu ventre. Cerrado. Un dos temas máis bonitos que encontrei era a linguaxe das nubes. Ollando atrás vimos as pegadas das carretas que se foron, que é da casa escuálida devaluada entre os muros os monjos sin apiar, os arcóns derradeiros grumos de fariña de amasar o pan prometido. O adival libre montaraz no seu porte recente. Marcharan os últimos cantores delongando un grolo de amor e a letra pendurada na memoria da pousada. Quedan sin asilo as bellas regaifas. quen saudará os alabardeiros do reino en contra de armas, con que palabras se recoñecerán os límites e os lugares que encantará unha canción pola congostra, escarrentando o medo que hilera o linguaxe das nubes. O da xa mesuga veu despois o río Branco transportaba recortes de papel ali onde o sol se depuraba de luces. Era seguro incluso na negrura afundíamos media perna e perdía o corpo na auga como un busto pesado. Había mozas algareiras que se inclinaban sobre a lousa ribeirá recreando unha charla inconsciente. O das mesuga veu despois. Antes, todo estaba nos ollos, no reflexo das barcas, na erva plácida. Os animais do profundo apareceron máis tarde e xa non houbo volta meterse no río na mitoloxía do esquezo. A xa mesuga adonouse do sangue e o ouro foise polo camiño da vida. Entón, bueno, pois, hum, Collemos este último poema que está publicado en una revista e que eu chamei Poética. O sol follise deixando ferir como o libro que lle arrancan nas follas. E as imaxes comenzaron a sangrar desde as mans amarradas a dura cuberta das tapas. Primeiro caeron os artigos e os verbos en infinitivo e os termos como ámbar ou relóxio. Un precipicio de cores ingratas abriron o pincel da auga e o que estaba escrito torna solou igual que a flor queimada e foron descendo os peixes e as naos. Caeu unha pedra con estrondo e unha lebre liscou a regasdarse na nube. Seguiron e as consuncións e as preposicións desordenadas mentres de deica contra saque por qué? Despois disto, non se puido explicar o que pasara. Baixou a choiva Colume, os nenos e as granadas, os adverbios de lugar, enriba, abaixo, aquí, por todas partes. Unha metáfora desfíxose como a perlas dos teus dentes. E a nevoa, coas letras desorientadas, deitaron esdrúxulas, palabras graves, pisílabos, trisílabos e un berro, socorro non se sabe se foi unha exclamación o nome dunha esmoleira. Xa non se lían os títulos e a montaña derramaba coágulos de estendida pel realenga nos sombreiros. Algúnas palabras baixaron por si sí mesmas, centauros, cuadrúpedos, crocodilos, pusieron penterra e fusieron cun resplandor extraño nas costas e as pobres perífrases explicándose teño que, debo que, hai que facer. Os acentos e as vírgulas ascenderon en bo curioso. Alongaron, se elevaban no bico unha forma nova. Logo, os seus cabelos esfiañados deronse a fuga co vento dunha marea e ficou unha luz fantasmal De folio en branco. Gracias. Cando tope final, vol volélo. Así que teña pac, te de paciencia. en pois, dende a nosa querida cidade, imos dar agora un salto eh, capaz de atravesar o Atlántico ata depositarnos pois, no municipio andino de Amalfi, en Antioquia, na parte norte do cordal central dos Andes. Ali foi nacer Piedad Bonet, que a xiña desexou marchar, formarse a Universidade dos Andes. Licenciouse en Filosofía e Letras, educación que ainda completaría cun mestrado en teoría da arte e arquitectura pola Universidade Nacional de Colombia, e de feito acabaría exercendo a docencia en filosofía e linguas ali mesmo. Dende os 80 comezou a dar a coñecer os seus escritos e no ano 89 a súa ópera prima de Círculo e Ceniza merecerá xa unha mención de honra no concurso hispanoamericano de poesía Octavio Paz. Séguelle cinco anos máis tarde, Nadie en casa, e con El hilo de los días, sacada en 1994, o Premio Nacional de Poesía otorgado por Colcultura, o Instituto Colombiano de Cultura. Chegan en 1996 e eh, 1998, respectivamente, Ese animal triste, eh, Todos los amantes son guerreros. Xa no novo milenio... Las tretas del débil ve a luz en 2004 e Las herencias en 2008. Tres anos máis tarde recibiu en Madrid o Premio Casa de América de Poesía Americana por explicaciones no pedidas. E dentro do Encontro de Poetas do Mundo Latino de 2012 en Aguascalientes, México, foi o otorgado premio Víctor Sandoval pola contribución da súa poesía á lingua castelá. Ademais, obtivo en 2014 o premio José Lezama Lima de Casa das Américas e en 2016 recolleu na cidade de Málaga o premio Generación del 27 polo seu libro Los Habitados, que é o último poemario a data. Mas tamén é bonet dramaturga, crítica literaria e autora de cinco novelas e máis dun libro testemunhal no que encara a morte do seu fillo por man propia, o suicidio do seu fillo en lo que non tiene nombre. Esta obra eh, sobrecolledora foi incluída polo suplemento Babelia en 2016 entre os 100 mellores libros dos últimos 25 anos. O traballo desta consagradísima autora colombiana de enorme proxección internacional ten merecido bolsas de investigación creativa e por parte das institucións culturais do seu país e foi traducido a linguas como inglés, francés, sueco, grego e portugués. Incansable difusora da poesía, testemuña dun mundo e dun país atravesado por múltiples desigualdades e conflitos, é columnista do periódico El Espectador dende 2012 con poemas e textos publicados en obras colectivas nacionais e estranxeiras. Publicou, ademais, varias antologías da súa obra, a máis recente Lo Terrible es el Borde, en visor libros, que a veñen consagrando como unha das grandes poetas hispánicas contemporáneas. Vai ser, por tanto, unha honra escoitar por primeira vez en Galicia en poetas de inversos a gran piedad boneta. Bueno, muy buenas noches a todos. Muchas gracias por estar aquí. Es muy emocionante saber que estamos congregados hoy en esta hermosa ciudad por la poesía. Gracias sobre todo a Yolanda Castaño que ha permitido esta, que yo esté aquí eh, con ustedes hoy. Es muy lindo oír esa, esa lengua tan musical y dulce, que me doy cuenta que más o menos entiendo, ¿sí? Eh, mm, bueno, y yo he hecho una selección de poemas de distintas, de distintas épocas. Y haré algunas precisiones en algún momento para ponerlas en contexto. Comienzo con este poema muy antiguo, que se llama Madre e Hijo. El poeta bebe el agua del Tigris y del Éufrates, se desvela y a veces tiene caspa, y en los salones tiene reservado su puesto, y los zorros lamen su mano antes de huir espantados por el bronco sonido de su verso. De púas, de cuchillos es la piel del poeta. Con el despertar de la luz sangra la piel del poeta. A veces, desalado, silencioso, desierto de los pies a la cabeza, anochece de bruces en su cama. La envidia del poeta es amarilla. Su ilusión es azul como un cielo sin guardas. A ratos, a sí mismo, se devora, se corta en pedacitos, se reparte, se mira en el espejo, escupe, llora sobre los baldocines de la infancia. El poeta envejece, engorda, eructa y en ocasiones el poeta muere. La poesía, que es inmortal, lo mira desde arriba, ciega de luz y ajena como una estrella antigua. Proceso digestivo. Ya he comido mi sopa de clavos, mi pan de munición, pan con zarazas. Ya tragué mi ración de raíces y venenos y mastiqué juiciosamente todo lo que pusiste en mi plato. Mira qué buena soy, ya me he comido todo, por mi garganta en sangre comienza ya a subir un borbotón de palabras hinchadas. Oración. Para mis días pido... Señor de los naufragios, no agua para la sed, sino la sed, no sueños, sino ganar de soñar, para las noches toda la oscuridad que sea necesaria para ahogar mi propia oscuridad. El reino de este mundo. Hablo de la muchacha que tiene el rostro desfigurado por el fuego y los senos erguidos y dulces como dos ventanas con luz, del niño ciego al que su madre le describe un color inventando palabras, del beso leporino jamás dado, de las manos que no llegaron a saber que la llovizna es tibia como el cuello de un pájaro, del idiota que mira el ataúd donde será enterrado su padre. Hablo de Dios perfecto como un círculo y todopoderoso y justo y sabio. Voy a leer ahora algunos poemas sobre el Padre, que están en distintos libros, pero que yo los he juntado aquí. Son en realidad son tres poemas, uno de los cuales tiene dos partes. Mi padre era, es, porque no ha muerto, un hombre. Muy bueno y muy severo. Aquí golpeaba airadamente el padre sobre la mesa, causando un temblor de cristales, una zozobra en la sopa. Volcaba el jarro de su autoridad aprendida, de sus miedos, de su ternura incapaz de balbuceos. Adelantaba su dedo acusador. Y el silencio era como una puerta obstinada que defendía a los niños del llanto. Aquí solo hay ahora una mesa de cedro, unos tauretes, un modesto frutero que alguien hizo con doméstico afán. ¿Dónde los niños? ¿Dónde el padre y la madre arrulladora? La tarde esplendorosa asoma añil y roja detrás de los vitrales y pareciera que tanta paz. Tanto silencio pesaroso fuera el golpe de Dios sobre la mesa. Tenía miedo de tu miedo y miedo de mi miedo, de tu castigo justiciero, del brazo en alto que pretendía detener mi llanto. ¿Cómo he temido luego la furia de los débiles? Me regalaste un pájaro monstruoso de alas sombrías y pico carnicero. Alimentarlo fue mi mejor manera de quererte. El pájaro vigilaba mi jaula como un verdugo ávido. Yo pensaba que el mundo era cosa de hombres, mientras mis senos crecían en, en abierta rebeldía. Pero yo era el gato con botas, el sastrecillo valiente, la hija número tres, la doncella que duerme, yo era la flecha, el arco, la puerta de cristal, el pasadizo de luz que en la penumbra del polvo hacía estrellas y del infierno se podía volver con los tres pelos del diablo entre los dedos y las palabras mágicas y las palabras mágicas y las palabras mágicas que intento todavía. Biografía de un hombre con miedo. Mi padre tuvo pronto miedo de haber nacido, pero pronto también le recordaron los deberes de un hombre y le enseñaron a rezar, a ahorrar, a trabajar. Así que pronto fue mi padre un hombre bueno, un hombre de verdad, diría mi abuelo. No obstante, como un perro que gime en voz alado y amarrado a su estaca, el miedo persistía en el lugar más hondo de mi padre de mi padre, que de niño tuvo los ojos tristes y de viejo unas manos tan graves y tan limpias como el silencio de las madrugadas, y siempre, siempre un aire de hombre solo. De tal modo que cuando yo nací, me dio mi padre todo lo que su corazón desorientado sabía dar, y entre ellos se contaba el regalo amoroso de su miedo. Como un hombre de bien, mi padre trabajó cada mañana, Sorteó cada noche y cuando pudo se compró a cuotas la pequeña muerte que siempre deseó. La fue pagando rigurosamente, sin sobresalto alguno, año tras año, como un hombre de bien, el bueno de mi padre. Bueno, yo fui profesora en la universidad durante 32 años y. Viendo a mis estudiantes, la juventud es siempre bella por el solo hecho de, de ser joven. ¿sí? Después de mirarlos, escribí este poema. Los estudiantes, los saludables, los briosos estudiantes de espléndidas sonrisas y mejillas felposas, los que encienden un sueño en otro sueño y respiran su aire como recién nacidos. Los que buscan rincones para mejor amarse y dulcemente eternos juegan ruleta rusa. Los estudiantes ávidos y locos y fervientes. Los de los tiernos cuellos listos frente a la espada. Las muchachas que exhiben sus muslos soleados, sus pechos, sus ombligos perfectos e inocentes como oscuras corolas. ¿Qué se hacen? Mañana, ¿qué se hicieron? ¿Qué agujero ayer se los tragó, bajo qué piel callosa, triste, mustia, sobrevive. Lazos de sangre. Atrévete, salta al vacío, mírale los ojos al hermano, a la hermana, a su hiel mansa. Oye al hijo entre su nube de rencores. Al padre y su silencio como piedra ardiente, y el reproche del marido a la esposa, refinada mordedura del tedio y el eterno balanceo del odio. A la familia, siente como su amor comete sus destrozos, como masticas secas tus tripas, se envenena con la sangre que dentro de ti silba, como un río que baja con su carga de piedras. Un cuento antiguo. Los empleados de hotel ya conocen la escena. Una mujer que llega de madrugada o en mitad de un domingo, sin equipaje, absorta, todavía humillada, sopesando. En la habitación llueve, siempre llueve, y ella no trae nada, ni un paraguas, ni un cepillo de dientes, ni cuchillas, ni sánax. Los empleados de hotel no oyen lo que resuena en este cuarto, un crepitar de incendio, un canto amargo que va hacia atrás, hacia su propio origen. Alguien allí nos cuenta un cuento antiguo, alguien solloza y reza pidiendo un par de alas. Las cicatrices. No hay cicatriz por brutal que parezca, que no encierre belleza. Una historia puntual se cuenta en ella, algún dolor, pero también su fin. Las cicatrices pues son las costuras de la memoria, un remate imperfecto que nos sana, dañándonos, la forma que el tiempo encuentra de que nunca olvidemos las heridas. Los hombres tristes no bailan en pareja. Los hombres tristes ahuyentan a los pájaros. Hasta sus frentes pensativas bajan las nubes y se rompen en fina lluvia opaca. Las flores agonizan en los jardines de los hombres tristes, sus precipicios tientan a la muerte. En cambio, las mujeres que en una mujer hay nacen a un tiempo todas ante los ojos tristes de los tristes. La mujer cántaro abre otra vez su vientre y le ofrece su leche redentora. La mujer niña besa fervorosa sus manos paternales de viudo desolado. La de andar silencioso por la casa lustra sus horas negras y remienda los agujeros todos de su pecho. Otra hay que al triste presta sus dos manos como si fueran alas. Pero los hombres tristes son sordos a sus músicas. No hay pues mujer más sola, más tristemente sola que la que quiere amar a un hombre triste. Bueno, ahora a continuación voy a leer poemas del de libro que se llama Los Habitados. Voy a leer antes un poema que lo complementa. Eh, como dijo Yolanda... Como les contó Yolanda, eh, mi hijo Daniel se suicidó a los 28 años mientras hacía una maestría en arte en la Universidad de Columbia en Nueva York. Al principio yo pensé que iba a salir poesía, pero lo que me vi forzada a escribir fue esa historia. La, la, la lucha por salir adelante y la derrota. Es, ese libro se llama Lo que no tiene nombre y es un libro de carácter autobiográfico. Y la poesía fue saliendo muy lentamente y con muy pocos poemas. Y está compilada en ese libro que se llama Los habitados. Que es un libro sobre los que han estado encerrados. Daniel nunca estuvo encerrado, por fortuna. Los, los que han estado en los manicomios, eh, sobre el suicidio y sobre el duelo. Pero antes de eso, quiero leerles un poema porque después, este poema se lo escribí yo a Daniel cuando cumplió 14 años. Y, y después me di cuenta de que la, la poesía puede ser premonitoria. Aquí yo me despedía de la infancia de Daniel. Daniel creciendo, con el oído del corazón, oigo la música secreta de tu cuerpo, el crepitar de tus huesos creciendo, un animal poderoso que te sube en la voz la turba de tus sueños, las mareas que con fuerza te alejan de mi orilla. Por los rincones todos de la casa vas dejando tu antigua piel y abrumado y espléndido descubres tu desnudez que humilla los espejos. Yo torpe, yo asustada, desde mi torre ondeo mis pañuelos, abandonas tu tierra de milagros donde es rey el silencio universo de ciegos resplandores sin mirar hacia atrás. En la mañana en que trémulo vuelvas la cabeza para leer las cifras de aquel tiempo, un mar de sal te velará a los ojos. Daniel era artista plástico y para su trabajo de grado pintó unos enormes perros, Rottweiler, con, con sus bozales. Este poema se llama Vigilante. Pinté un perro para que cuidara mi puerta, un perro triste y feroz al mismo tiempo que disuadiera a cualquier atacante. Pero cuando fui a colgar el perro en mi puerta, vi que no había puerta ni ventanas. Pasé mi mano por la pared rugosa buscando una grieta, tal vez un agujero. Comprendí que yo era la pared, que iba a morir sin aire, que la única grieta estaba en mis adentros y que por los agujeros de mis ojos miraba a un perro triste, triste y feroz al mismo tiempo. En el borde. Lo terrible es el borde no el abismo. En el borde hay un ángel de luz del lado izquierdo, un largo río oscuro del derecho y un estruendo de trenes que abandonan los rieles y van hacia el silencio. Todo cuanto tiembla en el borde es nacimiento y solo desde el borde se ve la luz primera, el blanco-blanco que nos crece en el pecho. Nunca somos más hombres que cuando el borde quema nuestras plantas desnudas, nunca estamos más solos, nunca somos más huérfanos. La maleta. En la casa todo seguía igual, hasta las flores aunque un poco marchitas, pero en las escaleras nuestros pasos sonaron distinto, como golpes muy suaves en un cuenco vacío. Pusimos la maleta en un rincón donde no nos mirara con sus ojos tan tristes. Pesaba esa maleta tan vacía. Volvíamos a todas nuestras cosas: a la manta de fieltro, a las pantuflas, al pocillo de mis tardes de té. Quizá tendríamos que habernos abrazado, pero mientras en aquel cuarto anochecía, todo lo que pudimos darnos fue silencio. A tu hora. Dice el psicoanalista que el salto hacia el vacío es, en forma simbólica, un regresar al vientre de la madre. De otro modo me hubieras tú buscado. De otro modo habría yo querido recibirte en la curva más dulce de mi adentro, en un cobijo de azules membranas en un mar de benigna oscuridad que librara tus ojos de la herida del sol de cada día. Mas a tu hora solo fui intemperie, un agujero en la red que tejí con torpes hilos, por donde regresaste hacia esa nada, de donde alguna vez viniste a darme luz, temblor, sentido. <coughs> Este, este poema se llama como un cuadro de Hockney, A Bigger Splash, ¿sí? como el, el gran salto. El rectángulo azul de la piscina y el cielo indiferente abriéndose a la noche. ¿Te gustaba nadar a esta hora fría? Yo te oía brastear como en un gran combate y hoy has vuelto con tu cuerpo de sol y detenido en tus, en tus 28 años para siempre. Si pudieras mirarte recortado contra la nada gris del horizonte, pensarías en Hockney, tan concreto y no obstante, tan abstracto, y tú tan vivo como en mi corazón, y tan lejano como el lienzo que ves en un museo. Te he visto vacilar al borde antes de dar el salto y me he quedado aquí en mi silla blanca esperando que emerjas de las aguas. Y el último poema hoy, pido al dolor que persevere, pido al dolor que persevere, que no se rinda al tiempo, que se incruste como una larva eterna en mi costado para que de su mano cada día, con tus ojos intactos, resucites, con tu luz y tu pena, resucites dentro de mí. Para que no te mueras doblemente, pido al dolor que sea mi alimento, el aire de la llama, de la lumbre, donde vengas a diario a consolarte de los fríos paisajes de la muerte. Muchas gracias. Pois, ata aquí o quinto recital desta décimo terceira edición de Poetas de Inversos. Grazas por agardar por ela estas oito semanas en que estivemos no estranxeiro e permanecede atentas, atentos porque o mes que ven, cara a finais de novo, teremos un recital sensacional unha vez máis con grandísimos nomes da poesía galega e latinoamericana. Toda unha sorpresa que vos temos preparada. Moitas grazas a Pura e a Piedad pola súa excelente, paciente e xenerosa disposición para connosco en todo momento. Grazas ao Concello da Coruña, ao INCE, ao Ágora, ao Técnico, aos responsables do streaming. En canto a nosa habitual alianza coas librarías de barrio, oxe, Suso Cambón, que chega dende a Gaiteira, dende ese barrio, que compartimos pura e máis eu para poñer o noso dispor algúns dos títulos das convidadas eh, a que ven sendo de feito pois a, a librería de proximidade da, da propia Puri, a librería AZ permítenos curiosear entre os libros dela e tamén nos títulos de, de piedad non só nos de poesía senón tamén pois nalgúnda, na na das novelas que mencionou en ese, en ese libro lo que non tiene nombre Eh, coa idea de que lle solicitemos se si, si, queremos pois, eh, alguna, alguna, asinatura. Non vos curtedes, polo tanto, en achegarvos as, as poetas, pois aínda ficarán uns minutiños máis con nosotras Pois, moitísimas grazas pola atención e agarimosa curiosidade coa que seguide sempre este ciclo. Grazas por deixarvos sorprender e conmover cada mes coa forza da palabra. Volvamos a unirnos entón en arredor dun mes e máis, pero atantón teñamos a oportunidade de transmitirles aínda o noso agarimo e reconocimiento a Puri e a Piedad con este agarimoso aplauso.